O comezo do novo mandato da Mancomunidade do Salnés segue estando moi lonxe a pesar de que hai 3 meses que tiña que haberse iniciado. O alcalde en funcións non convocará o pleno de Constitución ata que se solucione o conflito dos representantes de Meaño. Os alcaldes socialistas volven a manifestarse ante o risco de parálise que corre o ente comarcal. É un momento de tomar decisións que se teñen que aprobar antes de final de ano, como por exemplo a aprobación da conta xeral. Se non se convoca o pleno constitutivo, se non se convoca a comisión executiva de alcaldes e de alcaldesas, non se vai a poder aprobar, co cual vemos en peligro o futuro da viabilidade da Mancomunidade do Salnés. Eso é o que a nos importa. Segundo os alcaldes socialistas, a secretaria da Mancomunidade solicita a Durán que convoque o pleno de Constitución ante a desestimación das medidas cautelares. O aprazamento provoca que formen parte do ente comarcal membros que non teñen representación nos concellos. É unha irregularidade manifesta, non pode haber membros da Xunta da Mancomunidade, nin siquiera en funcións, que non sean concelleiros dos seus concellos, como está pasando coa suposta Xunta actual da Mancomunidade do Salnés. Os socialistas recordan que a Mancomunidade é unha agrupación voluntaria dos concellos do Salnés. Culpan a Durán de poñela en perigo por non querer acatar o resultado electoral. Porque se supón que unha mancomunidade o que debe de traballar é para sacar proxectos en común, para presionar a outras administracións para as cousas que se consideren estratégicas para a comarca, para facer unha difusión e promoción desta zona. É o único que estamos promocionando nestes tempos é a falla de talante democrático e como xoguete meu me quedo con el. Mentres valoran as medidas a adoptar para desbloquear a situación, pedirán á Xunta que se manifeste neste asunto. Por eso, nos próximos días, o Grupo Parlamentario tamén do Partido Socialista vai a facer unha pregunta ao vicepresidente da Xunta de Galicia para saber que opina deste tema, non? Porque como é un tema que se está trascendendo o que é a comarca, non? A nosa comarca, creo que tamén se debe de respostar, porque as últimas declaracións que fixo o presidente da Xunta aquí, cando veo, creo que aquí en Vila García, non? De visita en campaña electoral, a verdade é que non nos tranquilizaron moito, non? Os socialistas piden respeto para todos os veciños do Salnés que foron os que decidiron o resultado nas urnas. Aseguran que intentarán cambiar os estatutos para evitar que isto volva a suceder.